Son Benigno Gómez Tadín, alcalde de Farbantes, candidato do Partido Socialista de Galicia aos próximos comicios de 22 de maio. Nestes últimos 4 anos que levo de legislatura, a primeira prioridade foi equipamentos. Como é un ayuntamiento moi disperso, con 130 aldeas, temos unha gran dispersión das aldeas, dar servizos aquí sale moi costoso. Entón, fixémonos con un camión de incendios, con un Defender, con un tractor para desbrozar os camiños, limpiar os camiños, a malefa nos camiños. Tamén nos fixemos con un camión basureiro para recoller o liso, porque nos faltaban 50 e tantas aldeas sin recoller no concello, que é unha prioridade recoller o liso, porque é unha zona de turismo, entón recoller o liso é prioritario. Mellorar en infraestructuras, melloramos todo o que pudemos as infraestructuras dentro das posibilidades que tiñamos, o concello, e melloraron bastante, por certo, sobre todo as entradas aquí a Cervantes eran casi estaban intransitables, e desde que entrou o compañeiro Touriño melloraron moitísimo, e con o compañeiro Besteiro a da Diputación pois foi supoñer aglomerado en quente, tanto que entremos desde a autovía a A6 por Pedrafita como por BCRA melloraron bastante, e a 723 a comarcal que é o nervio central de Cervantes, que dá despois a todas as outras, tamén mellorou moito porque estamos aglomerado en quente, e todas. Despois estivemos poñendo alumbrados, poñémonos alumbrados as aldeas que faltaban, que prácticamente están rematadas, que non 3 ou 4 que se van a poñer este ano, e prácticamente quedan rematados os alumbrados públicos. Nestes próximos 4 anos, un dos temas principales é tamén as novas tecnologías, en que vivamos en calquera rincón de Cervantes que teñamos internet nas casas, que iso é algo que agora é imprescindible. A residencia de maiores, un centro de día, porque é algo que aí a población é moi envellecida. Outros temas tamén prioritarios que me queda, que é un tema que teño é Piornedo. Piornedo é un pueblo de interés turístico de Cervantes e penso que da provincia. E me faltan servicios básicos sin facer nesta aldea, que é a aldea prerrománica, con as pallofas que tiña que estar, e resulta que é un dos máis desatendidos, e teño que darlle especial atención, porque iso vai reivindicar despois en todos, que vai mellor traer turismo para toda a zona. As prioridades é tamén aprobar o plan xeral cuanto antes. Aquí temos as pallofas e teño que darlle unha actividade turística, onde penso fazer aquí un centro de iniciativas turísticas, para que despois para que os turistas que veñan sean guiados, por rutas guiadas, nas rutas de senderismo que sean guiados.